Eso es ahora tu compañero Jorge de Compostela, ¿verdad? Muy buenas tardes a todas y a todos. Es un placer recibir este micro. Lo próximo diputado por la provincia de Pontevedra, Josué. Y antes falaba Luis de que estábamos aquí, o compañero suyo, estamos por Compostela Berta, xente de Ferrol, que estaba demostrando que había una nueva forma de facer política pensando na xente. Pero vos aquí quero acordarme do traballo de toda aquela xente, de Ourense, en Lugo, e sobre todo aquí en Pontevedra, que intenta mudar as cosas porque é necesario contar con toda a xente para facer uns concellos moitos mellor e dar ese paso que necesitamos de gobernar para a xente. Volto a vista atrás e alá polo mes de setembro, outubro de 2014, non chega a dos anos. Xuntámonos a unha xente nas rúas, nas prazas, para intentar crear algo, para intentar crear Compostela Berta. Na Coruña estaban traballando en Marea Atlántica, en outras moitas vilas e cidades estábamos traballando. E chegamos unha semana antes, un día como hoxe, antes do 25 de maio, antes das eleccións, e mirábamos as enquisas, e as enquisas decían máis ou menos que nos din agora. Estábamos a 3 puntos en Santiago de Compostela do Partido Popular. Sin embargo, había unha onda de entusiasmo. A xente creía que había unha forma diferente de facer as cousas e a xente quere que se demostre que se poden facer as cousas de outra maneira. Esos 3 puntos de diferencia nunha semana foron sobrepasados e Compostela Berta foi a forza máis votada, igual que agora temos que mirar os ollos ao Partido Popular. Non temos que pensar no sorpaso, temos que pensar en ganar as eleccións. Falaba Luis de que nos concellos empezamos a amosar que hai unha forma diferente de facer as cousas. Empezan a ter medo, non só o Partido Popular, tamén, como decía Josué, os poderes económicos, o IBEX 35, esas grandes empresas que dominan o servizo nas cidades, esas grandes empresas que agora xa non sabe se son intereses europeos, chinos, pero que están controlando os nosos servicios, as nosas basuras, a auga, a limpeza, a electricidade, esas grandes empresas que só pensan en obter beneficios dunha matriz que non sabemos nin onde está. E creemos que podemos cambiar as cousas. Por iso estamos traballando para remunicipalizar agora. No mes de febreiro remunicipalizaremos o transporte público. Aprobamos a renda básica. Temos un proxecto para poñer vivenda a precios asequibles. Demostramos día a día que hai unha forma diferente de facer as cousas, poñendo a xente no centro das políticas. Esa renda cidadá básica que aprobamos, que permitirá que a xente máis desfavorecida teña unha axuda. Duplicamos o gasto en políticas sociais, triplicamos as axudas para comedores. Temos moi claro para quen gobernamos, por eso ahora teñen medo, porque imos cambiar as reglas do xogo. Como decía, estamos a menos dunha semana. Só temos que ter un objetivo, gañar estas eleccións. Non podemos conformarnos con nada menos. Somos nós os que temos que creer que podemos facelo. En Compostela pasou. Na Coruña pasou. Estamos aquí e ten que pasar este 26 de xuño e ten que pasar no mes de outubro ganando as eleccións galegas. Eu non quero estenderme, hai xente a que temos ganas de escoitar. O único que quero decir é que é un placer compartir con Josué, próximo diputado, non sei se o 7º ou o 8º, non sei onde imos parar, pero está claro que estamos medrando, porque é unha forma diferente de facer política, de facer política para as persoas. Para esas persoas que unidas podemos, cunha mirada diferente, cunha mirada desde o Atlántico, cunha mirada limpa, cunha mirada aberta. Por todo eso, creo que podemos gañar un goberno para a xente, un goberno gañado en Marea. Moitas grazas.